En plena vaga de propaganda oficial a respecto de si estamos xa asistindo ao final da vixente crise sistémica, si hai ou non brotes verdes e si está a encetar a recuperación, compre botar a ollada atrás e repasármonos cal é o impacto real que esta crise ten a ter arestora no mercado laboral galego e, polo tanto, que consecuencias xa tivo nestes 5 anos na situación que atravesa o noso pobo. O certo é que dende 2009 a 2013 registramos 115.000 desempregadas máis e, en troca, se perderon alrededor de 150.000 postos de traballo, co dato que se contabiliza nunha mingua por ese importe no número de persoas ocupadas que figuran na enquisa de poboación activa. Hoxe son 277.000 as persoas que en Galiza carecen de emprego. 90.000 familias xa teñen a totalidade dos seus membros sin ningún posto de traballo e moitas delas xa sin tampouco obteren ingresos de ningunha parte. A eso debemos sumar o efecto dunha migración masiva no caso da mocidade, sector a mocidade, onde se rexistra ademais unha porcentaxe de desemprego de máis do 50%. A que se debe esta situación? A crise non é unha catástrofe natural, non é algo sobrevido e ten causas estructurais, dicimos, sistémicas, que teñen a ver tamén cun deseño político. En primeiro lugar, hai algúns datos que nos poden servir para entendermos ata que punto un determinado deseño económico está detrás desta terrible realidade social. Hai un desmantelamento efectivo da nosa base productiva, algo que é preocupante non só en tempo presente, sino que ademais está chamando a inviabilizar calquer tipo de recuperación do emprego e, polo tanto, tamén da produción no futuro. Exemplo desto é que nestes 5 primeiros anos de crise se perdeu un 25% da poboación ocupada no sector industrial, até un 40% no sector da construcción e alrededor dun 14% no sector primario, a pesca e o agro. Falamos de datos en relación a 2009 e, polo tanto, debemos ter en conta en relación ao sector primario o esmorecemento paulatino que dende a década dos 90 se sufriu neste sector. Barreras, Pescanova, Freiremar son innumeráveis os exemplos de empresas pioneiras, punteiras en sectores estratégicos para o noso país que parecen ou que son presentadas públicamente como chamadas ao botar o peche. O certo é que esta situación sintomatiza algo ben importante e é a incapacidade do capital privado de pular polo desenvolvemento económico, de desenvolver as nosas capacidades productivas. E se o capital privado, se as empresas privadas non son quen de poñer en marcha a nosa potencialidade productiva, non son, polo tanto, quen de xerar unha mínima garantía de produción e, polo tanto, de traballo, que é o que se debe facer? Debemos continuar a subvencionar a fondo perdido, avalar con fondos públicos, habilitar liñas de crédito extraordinarias a empresas que aos poucos anos, e Pescanova é un exemplo claro disto, ameazan con desaparecer, con deslocarse ou que corren un risco certo de seren fragmentadas para ser absorbidas por grandes monopolios capitalistas de outras partes de Europa, ou en troques hai algunha outra alternativa. Unha delas, e é importante porque o fío do que está acontecendo en Euskadi coa corporación Fagor dentro da grande corporación Mondragón, é que a clave se cadra pasa por apostarmos sen ningún tipo de reticencia por unha intervención pública decidida, activa na economía. Si, intervención pública, o mesmo que se fai ou o mesmo mecanismo polo que se están nacionalizando as perdas da grande banca ou se están socializando outro tipo de resultados negativos en importantes industrias. Intervención pública que non pode ser a cambio de nada. E aquí a cuestión é se queremos seguir, insisto, a financiar con créditos públicos empresas privadas a cambio de nada ou se pola contra vamos a estar dispostos a que sexa a administración pública, que sexa o goberno galego que dunha vez por todas planifique mínimamente a economía para poñer o servizo da satisfacción das necesidades do pobo galego e dos nosos intereses como país. Non cabe, nun momento no que está aberto o debate alrededor da soberanía, non cabe soberanía política sin soberanía económica. E, dende logo, non hai soberanía económica nun país que non decide que se produce, para que se produce, canto se produce e de que maneira. E iso exixe, insisto, intervención pública directa na economía, tanto no accionariado das empresas estratégicas como tamén na dirección das mesmas. A través de que mecanismos? Ben, poderíamos botar contas do que xa levamos invertido a fondo perdido
sucedido ao longo destes anos en moitas delas, caso de Pescanova, caso de Barreras, e o mellor botando contas nos decataríamos de que xa temos financiado en boa medida esa adquisición. Pero, dende logo, igual que ten suxerido o propio BNG no Parlamento de Galiza, se cadra é hora de levantarmos o tabú a respecto da nacionalización de algunhas empresas cando son fundamentais e cando operan en sectores de carácter estratégico. 5 anos de crise que nos deixan un escenario de empobrecemento, de desemprego masivo, de desmantelamento productivo e, polo tanto, un futuro incerto. Pero esa é a situación que padecen as clases populares, que padecemos o pobo. En troca, a realidade é ben outra para os segmentos dominantes, para o capital. Recentemente se había publicado un dato demoledor. Só 30 familias no Estado español atesouran preto de 32.000 millóns de euros. 30 familias, 32.000 millóns de euros. E o certo é que neste primeiro semestre do que vai de 2013, as empresas punteiras do capital monopolista español, esas que cotizan no denominado IBEX 35, registraron beneficios por importe de máis de 16.000 millóns, o que supón un incremento dun 25% neses rendementos, nese lucro do grande capital privado. Logo, a crise sigue, parece que se vai manter na medida en que nós non sexamos quen de alterar a correlación de forzas, que pulen, que permitan un cambio radical, unha mudanza radical nas políticas, a principiar por colocar dunha vez por todas a economía ao servizo da xente.